A mí dame igual, como dicía miña nai, a min o fútbol non me dá de comer. Nin a televisión tampouco. Pero eu creo que xa Florentino está para ser presidente do Fútbol Club Arnois. E o próximo presidente do Real Madrid, se vai todo ben, vai ser Marcial Mouzo. Que se mete en todo. Bueno. Público do plató que estades hoxe aquí no programa 99 deste Land Rover My Show, vades ter a oportunidade de levarvos para casa isto. Que isto é unha chulada, unha preciosidade, Hoxe vamos xogar, como moitas veces, ao prezo xusto. Xogan vostedes tamén na casa. Hai que intentar adiviñar o prezo xusto desta caixa de... De que? De que pode ser? Hai xente lista, O prezo xusto desta caixa de cereixas. Hoxe traemos un produto doce, brillante e aditivo. Presentámosles esta caixa de 2 kilos de cereixas, perfecta para ir comendo no coche mentres cuspes o oso pola ventanilla. Agora, concursantes, saberían dicirnos cal é o seu prezo xusto? Dame 2 kilos. 2 kilos de cereixas, que é a caixa estándar, é 2 kilos, sí. É a normal. Vale. Isto é... Pódese comprar nas froiterías. E depois hai xente que se pone nas carreteras, pero bueno, que che dá a factura, o ticket e che dá... Bueno, a ver, os que están vendendo na carretera, oye, chapó, están ali chovendo, é sol, e vendendo cereixas, a maioría legales. A maioría legales. As cereixas ilegais. Hai de todo, porque outro día parei eu para comprar cereixas e dixen, véndeme unha caixa. E dixen, non, eu vendo droga. Entón, a vendo cereixas... Pero cal é o prezo xusto dunha caixa de 2 kilos de cereixas? Sí. Pero quen dixo 6 euros? Apártateme dai, por favor. Non me levo, non parte. Onde as compraches? Comprámolas... Na carretera. A ver, hai que dicirlo todo. Estas foron compradas nunha froitería. Ai, bueno. Nunha Pero nunha froitería... frutería eu vinas a 6 euros tamén. No, Sí. no. Sí. 2 kilos de cereixa a 6 Depende de euros. onde. Hai sitios que as hai a 6 euros xa. Depende do tamaño da cereixa. Pero que na carretera vale máis de 6 euros a Sí, caixa. xo ano pasado valían 10. Claro. No, vale moito máis de 6 euros, Esas agora xa costan menos, porque xa cometes ti vos. Canto? 11,50. 11,50. Eu 12. Por eso te pergunto. Era pouco. Eu 15, se me... É que eu ainda non sei, pásame como a sempre. Ah, non sabes? No, teño que mirar eu. Ábreme un pouco aí. Ostras, é que subeu moita fruta, No. Canto? Lima, vai, coño. A ver, Esa... 16. Esta enfermedad que teño eu, sí, que non ten nombre, sí. que acabo de mirar o precio, E non te acordas de cal? e non sei cal é. Pásale moita xente, sí. Sí, sí. 16 euros. No. Tranquilo, xa 8 eu. euros o kilo, 16 Ah, euros. tú calculas ya 8 kilo. 16 Cal euros. é ahora mesmo a froita máis cara no supermercado? Cal é a máis cara? Mas cara, A máis cara. hai moita, Si, moita. para máis, a máis cara. Bueno, a cereixa vai cara, A cereixa vai cara, pero non é das máis caras, Non é da máis cara tampouco. Eu outro día fun pedir uns kiwis, pedironme 2 nóminas. Me cago en de con. Que tiña música? O kiwi é caro, É cara, pero tiña música. O aguacate. Sí, ese é caro tamén. O aguacate é caro tamén, Eu estou comprando por mitades, mitad.
E a Caruña que lla dase. Aí está. Canto me dixeche? 16. No, non son 16. 16 non é. Canto? 15 euros. É que teño que volver a mirar. Pero non sabes. No, ahora vou intentar quedarme con... Quédate con... Vale. Claro, cae... Sabe que pasa? Cae céntimos. Sí. Claro, esto... Claro. Pero non son 16 exactos. Canto? No, no. No, 99 no, porque... No. Vamos a ver. O que está posto na carretera tampouco te pode ter a jeta de poñer 99. Onde é máis caro? Os da carretera ou na frutería? La frutería más cara. 16 e medio, no. Canto? 18,50. 18,50. 18,50, eso sería a máis de 9 euros o kilo, eh? Sí. A más de 9 euros. A 9 pico Porque está. Hai na de distintos tamaños. Sí. Sí. Hai sí. Sí, esa é pequena. Cobrabanme Como onte pequena? Pequena non por unha é. caixa de 2 kilos. No. Espera. Que aquí hai un señor que quere falar. Non sabe o que vai dicir, pero quere falar. Vale. Exactamente. Dime. Que ayer me cobraban 15 euros por unha caixa de 2 kilos. 15 E eu euros. pensei, 15.000 anos paso eu sin freixas. No, pero dá pa moito 2 kilos, eh? Eso non dá pa nada, eso estrago eu en Canto pode tomar un ser humano sen ter que ir cagar aos... O mima, eu... 1 kilo? Non sei, eu No, como máis como un kilo no. un kilo vai aló. Ay, si te botas a comer como No, as se pipas. comes 1 kilo creo que te vas, eh? Ostras, eu Depende. comías con caguña. Porque é Depende. pesada no estómago, eh? Sí, pero botas a comer como as pipas. 19,50 vale. Eu tomo as con leite, para que non seña pesado. Con leite. Tomo as con vaso de leite. Tu canto dixeras? Tu canto dixeche? 16. 16. 16. 16 é menos de 16. 15,75. No, home, no, 12,50 tampouco. Menos de 16. Canto? 15,75. Eu non oi... Tu oicho o precio exacto, ainda non oi. No, por ahora no. Eu non oí. No. Ah! Oicho. Pareceme por aí, sí. Quen dixo? Canto? Aí. Quen dixo eso? 15,80. Parecemos, sí. 15,80. Como te chamas? Carlos. Non tomaste unha cereixa na tua vida? No. Gustache a cereixa? Sí. Canto dixeche? 15,80. Bon, abre aí a ver se son 15,80! Traira pa aquí. No, pero eu comí unha na máis, eh? Vale, pero podes comer Eu outra. tamén comí unha solo, Son comí boas, solo unha, Espera. Xa te diré. Podes seguir. Bon. Ah! Gracias, hombre. Vou pola máis pequena. Non che importa que bota ca uña aí dentro. No. Hombre, mira que suerte tuveche. Verdad? Viñeche sin nada. Sí. Vamos a preguntar. Que pensa facer co premio? Comelo. Comelo, está, bueno. Esa rosa. Ela. A de blanco. Joder. Moi ben. Sí, pero tú dixeche... 15,75. A ver, ela dixo 16, foi a que máis se aproximou. No, e despois dixo 15,75. Collemos unha bolsa pequena e metemos unhas poucas. Veña, va. Sí. Vamos a dar unhas poucas, Unha bolsiña. Vale. Unhas poucas, veña, va. Unha bolsa pequena. Sí. Unha presa delas. Trae unha presa delas. Unha presa. Sí. E non lles boto. Dame unhas poucas, pues. No, mira, aí. Coño, aí. Ahí está, claro. Sí, señor.
nada. Que tal, Rosa? Ten o micrófono. Moi ben. Pero manchas levar. No. Compramos a ti? Sí, Compramos a ti? sí. Está máis cara que o ano pasado? Acaba de empezar. Está máis cara que o ano pasado? Está máis ou menos. Señoras, por favor, me cago en la mar. Que me las quieren comer. Me las papan. Me las papan. Espera, dame un pañuelo ese de aí. Metes aquí. Bota aí. Ahora jardas, Todas que más E agora machícala se faz aí unha mermelada. Cando empezaron? Agora hai 15 días. Haberá 3 semanas, ven que traemos. 3, 4. Entón está o kilo Hoxe vendémoslas a 7,90. está a 7,90 o kilo. Esa sí. Pero porque esa si hai na máis grande, máis pequena. Había unhas máis pequenas. Vale. Esas, Estas a 7,90 o kilo. Sí. E agora vai subir máis, según pasen os días. Xa queda así. Vai baixar. Aí sí. Vai baixar. As primeiras son as que máis caras están. Claro. Ahora hai Esta é galega? No. Pero hai, No, na, hai galega? No. Aínda Non hai galega. Como non hai? E este onde ven? Trouxen eu dos Zaragoza. Aínda ten que vir a do Gerte, A de vir a do Esta non é do Gerte, Pero estate quieta, muller. Zaragoza. Pero séntate. Pero... Señora, por favor. Traedelle un vaso de leite á señora, por favor. Todos os días, Come tranquila. Torresmo non podes comer, pero eso ainda podes comer. No. Que tal estás? Bien. Estás ben? Come sin vergonza, Eu cando me jubile vou facer como a elas, vou facer o que me día a gana. Diga, vamos. Bien. Toma. Vamos ao sketch, venga. Ei, 10. Sí, no. Que fai falta? Teño unha persona aí que ten un fillo en Noruega. Como? Ten un fillo en Noruega. E está cerca. Porque se ten un fillo en Noruega. Está máis cerca de Tampere, por si queres que vai a buscar o... Hai alguén no público que ten o fillo en Noruega? Noruega, sí. Está mandou no lonxe, Sí. Bueno, porque nós vamos recoller o premio a mellor programa da historia do mundo a Tampere, en Finlandia. Quen é? Javier, ali. Sí. É un fenómeno. Que tal, Javier? É un fenómeno. Ponte de pé que te vexan en todas as Asturias. Sí, hombre, sí. Colle aí. Así a mí tome a ti. Tes un fillo en Noruega? Sí, señor. E que fai ali? Pegando barcos. Pegando no, Soldando barcos. Pegando, Soldando barcos. soldado. É soldador. É soldador. Soldador profesional. Non tornero fresador. No. Soldador profesional. E está traballando en Noruega? E logo. Ele non había traballa aquí, o que? Había, pero... Pero pagabanlle millonaría. Canto lle estarán pagando? O noruego paga ben, Non sei, non mo dixo. Ai, pero 5.000 ao mes está fastidiado. Ai, Ou non máis. sei, non me queixo decir. Sí, Porque sí. seguramente, cando veña non me quere pagar unha cena. En que sitio vive? Como se chama iso? Non, coño, Noruega non está, Ferrol. Pero que veamos levades, que boa relación. Que carallo sei, Temos a cuenta consulta, No, pero que sitio de Noruega está? Non sei, non me acordo. Pero cantos fillos tedes? Dous, outro está en Vigo, pero non está aquí. Pero está en Vigo. dependiente, que é un... Donde Ya. vive? En Noruega, coño. Pero en que sitio? Como se chama? Non me acordo como se chama. Non me acordo. No. En Oslo, sí. Oslo. En Oslo. No, Oslo. Sí. No, outro antes que aí, non sei, non me Sí. acordo. Antes de Oslo. Antes de Oslo. Non me acordo. Non en Bergen, non en Bergen. Bergen. No, Sí. En Bergen. Está en Bergen. Correcto. en Bergen. En Bergen. Sí, señor. Conozco o Bergen teño ali baixo, ali alquilados. Sí. Hostia. É moi bonito porque ten casas de madeira pintadas de colores, Bergen. Sí, é ¿no? bonito. Canto Ah, leva? como as de Viveiro, esas de colores. Canto leva Noruega? Un mes. E ten moza ali en Noruega ou algo? No, está a muller aquí malo fillo. Hasta aquí a muller
Está en Ferrol, claro. Sí. É a mai. É a mai. Vos fostes ali a velo? Non, carallo. Acabase de ir. Sí. Pero... Como se chama? Javi. E o sitio onde vive en Noruega?